Let me be the one to ease your pain. Know sometimes that it doesn't make sense. It's even harder to comprehend. It's a long night. Say goodbye, then hello. We came here from nowhere, going towards the unknown. Let me
You should go now. Run. No, I won't leave you here. We can run together. Listen, if we run together, they will shoot us from behind. We both die. So, how's about you here? They will kill you. No, don't worry about me. I will hold them. I want you to promise me to survive, to take this message for our country.
empty hearts and neon lights. They're playing with my mind. Gotta get out of here tonight. Oh, I wanna run off and fly. And I'll tell myself it's fine to be alone. Just to find somewhere that finally feels like home. Oh, oh, oh. I hate all this overthinking. Oh, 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 oh. The more I swim, the more I'm sinking. Take me to a world of silver. No more heartbreaks, tears, painkillers. Take me somewhere unfamiliar. Bring me back to where we started out. Get me out of now. Pois agora sí, todo listo, todo preparado, amigas e amigos. Benvidas ao Gallás, benvidos á gala de entrega de premios do Xuventude Crea 2025. No, para, así no, eh? Que tal, como estamos? Eu xa vos digo que si vimos nese plan complicado. A ver, venres pola tarde, temos aquí a mocidade, a maior creatividade desta terra. O máis importante, temos pincho e ademais temos aquí un programa espectacular, así que benvidas ao Gallás, benvidos aos premios Xuventude Crea 2025. Hombre, a ver. Agora sí, porque vos podo garantir que hoxe temos un programa espectacular, así que benvidas e benvidos. Graciñas a todas e a todos por estar aquí. Conselleiro de Cultura, Lingua e Xuventude, moitísimas gracias. Directora xeral de Xuventude, representantes das diferentes consellerías de emprego, de deportes, desa simbiose entre a Consellería de Cultura, de Xuventude, tamén con esa simbiose con emprego, porque precisamente hoxe o vamos a falar. O emprego, a cultura, a xuventude van da man, así que benvidas, como decíamos, a cidade da cultura de Galicia, un espazo pensado para a creación, para o encontro, para mirar o futuro, e que hoxe se vai encher de talento novo, de ideas frescas e de moitísima da mellor creatividade galega. É unha auténtica ledicia darvos a benvida á gala final, como decíamos, do Xuventude Crea 2025. Nun lugar tan simbólico como este, no que a cultura non soamente se mostra, senón que se construe día a día. Porque se hai algo que define este espacio, e tamén o Xuventude Crea 2025, a este programa, é a vontade de apostar polo que ven, polo que está por nacer e polo que aínda está por descubrir, porque en Galicia é moito. Xuventude Crea é moito máis que un certamen, é un trampolín, é unha oportunidade real, é unha porta aberta para, a través da mocidade galega, para que poidan expresar quenes somos os mozos e mozas galegos e onde queremos ir coa creación artística. Un programa impulsado pola Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude da Xunta de Galicia, que leva xa 16 edicións apoiando o talento novo, a diversidade creativa e o espírito innovador da nosa xuventude. E os datos falan por sí solos. Centos de propostas, 442 presentadas, máis de medio milleiro de participantes e unha variedade de disciplinas, 16 que van dende as artes plásticas, a música, dende a danza, aos videoxogos, da cociña á moda ou da palabra escrita á creación audiovisual. E os datos son abraiantes, máis de 6.000 participantes dende a creación deste programa, máis de 4.000 obras presentadas, máis de 700 premios e prácticamente rondando o 1.000.000 de euros en premios, que eso ben merece un aplauso. Isto non é outra cousa que un reflexo fiel e leal da creatividade galega, que está moi viva e que ten moito que dicir, pero sobre todo Xuventude Crea é un espacio para crer, para atreverse e para compartir, para transformar ideas en proxectos en camiños profesionais, e vamos a falar delo tamén, demostrando que a cultura tamén é futuro, emprego e identidade e motor de cambio. En Galicia sabemos ben desto. Hoxe celebramos o esforzo e dedicación de todas as persoas que participastes, dos que subiredes aquí a este escenario a recoller un premio, e tamén das que fixestes deste lugar, deste certame, un lugar moito máis rico e moito máis intenso. Pero antes de comezar esta gala de entrega de premios, imos facer un pequeno percorrido visual polo que foi esta edición, a través dun vídeo de resumo que nos axudará a coñecer de forma intensa e a poñer contexto a todos estes meses. Así foi o Xuventude Crea 2025. Adiante, cabeceira.
Co Xuventude Crea é unha gran oportunidade. Unha oportunidade. É unha oportunidade. É unha oportunidade. É oportunidade. O Xuventude Crea é a recompensa do arte. De sentir que realmente o que estás facendo ten valor. O Xuventude Crea é expresión artística. Ese clic que te hace decir, pues voy a por ello. Xuventude Crea é unha motivación para seguir creando e generar novas oportunidades. Dedicación e recoñecemento. Pois isto é o Xuventude Crea, unha oportunidade para o arte, o recoñecemento de todo o traballo que facedes e ademais ten tamén, é importante, dotación económica que vamos a dicir porque temos premio especial de 1.000 euros para música clásica. O terceiro premio en todas as categorías leva unha dotación económica de 1.000 euros, o segundo premio 1.500 e o primeiro premio das categorías 2.000 euros. Así que, si vos parece ben, vamos a iniciar o primeiro bloque de entrega dos premios, comenzando polas especialidades de artes plásticas, arte urbana, cociña e danza moderna. E para facer entrega, recibimos neste escenario a muller que hoxe nos fai de anfitriona, que nos recibe nesta Casa da Cultura Galega, a xerente da Fundación da Cidade da Cultura, Ana Isabel Vázquez Reboredo. Graciñas, Isabel, por estar aquí un ano máis e por recibirnos na túa casa, é un maravilloso. E se che parece, vouche pedir que me acompañes para ir coñecendo un pouquiño de cada unha das especialidades. Vamos a comenzar con artes plásticas, que a exposición está na Igrexa da Universidade de Santiago entre o 12 de decembro e o 7 de xaneiro. Así que ide apuntando nas axendas, estes son os engalardonados de artes plásticas. Por aquí, Isabel, por favor. Mencións de honra para Carmen Omil, por Enmarcando o Incerto. Para Judith Vaquero, por Pintura de Auga número 1, Río Gafos, Pontevedra. Terceiro premio para Sara González, por Retrato dunha familia real. Segundo premio para Eloi Hermida, por Agoiro. Primeiro premio para Cristian Paz, por O brutal acto de amar, Vicos. O brutal acto de amar. E hoxe vamos facer un viaxe por todo Galicia, dende aquí, dende o Gallás. Agora nos vamos a Ponteareas, porque dali ven Cristian Paz Cerqueira. Por onde está? Por aquí está. Fortísimo ese aplauso para el. Ven por aquí, Cristian. Parabéns, gañador desta modalidade de artes plásticas. Fai entrega xerente da Fundación Cidade da Cultura, Ana Isabel Vázquez Reboredo. Ponte para esa foto con Ana Isabel, por suposto. Cristian, parabéns. Moitísimas gracias. Podes abandonar o escenario. Fortísimo ese aplauso para él. Graciñas, de verdad. E das artes plásticas nos imos agora a arte urbana. A final foi nos túneles da Cidade da Cultura o pasado 29 de novembro, así que imos a coñecer os galardonados nesta categoría de arte urbana. Terceiro premio para Blanca Alejandra Cortijo, por Gallo. Segundo premio para Miguel Aurelio Cajaraville, por
Centola de Laza. Primeiro premio para María Martelo por Se as paredes falasen. Ai, se as paredes falasen as deste lugar e despois, se vos dades a volta ali, pero vai de ser despois, onde temos os pinchos están as 3 obras galardonadas nesta categoría de arte urbana. Nos vamos a Ordes e recibimos a María Martelo del Río. Por onde está María? Aquí, fortísimo ese aplauso para ela. Gañadora desta categoría de arte urbana. Cun traballo absolutamente espectacular. Graciñas, María, fortísimo ese aplauso. Ana Isabel, ven por aquí porque todas as disciplinas son maravillosas e as disfrutamos cos diferentes sentidos, pero a min tamén a da comida, pois gústame moito, ou non, eu creo que a todos, en Galicia non podería ser de outro xeito, imos tamén, por suposto, a coñecer eses galardóns nesta categoría. A final da Plaza de Abastos, foi na Plaza de Abastos o pasado 20 de novembro, e aí están os clasificados. Terceiro premio para María Cristina Domínguez por cilindro de castaña, recheo de tartar de vieiras sobre salsa de peixe e pingas de sabor. Segundo premio para Inés Acuña e Noelia Varela por cremosiña de augardente con sabor a entroido. Primeiro premio para Mónica Martínez por As Tres Maravillas. Fortísimo ese aplauso. ¿Cómo poden estar esas 3 maravillas de ricas? E nos imos agora a Rías Baixas, a Ribadumia. Mónica Martínez Benposta, fortísimo ese aplauso para ela. Gañadora desta categoría de cociña do Xuventude Crean 2025. Graciñas, Mónica. Ademais do premio, quedas encargada ahora de facer un pincho para todos. Paréceche? Ah, pois, fortísimo ese aplauso para ela. Graciñas, de verdad. Ana Isabel, ven por aquí. Porque agora xa comemos e xa fixemos forza para facer tamén esa actividade física, neste caso coa categoría de danza. A final foi aquí, na Cidade da Cultura, pasado 29 de novembro, e aí están os clasificados. Terceiro premio compartido para Javier Vázquez por Cinzas. Para Irene Sixto por Negra Sombra. Segundo premio para Uxía Alonso e Mateo Usera por Perigo de Extinción. Primeiro premio para Miguel Figueiro por Yo Quisiera. Fortísimo ese aplauso. Yo quisiera ganar o Xuventude Crea, dixo Miguel, e o ganou dende Lugo Miguel Figueiro Portavales. Fortísimo ese aplauso para él. Benvido, Miguel. Fai entrega a xerente da Fundación Cidade da Cultura, Ana Isabel Vázquez Reboredo. Parabéns, Miguel. Feitas esas fotos, Ana Isabel, pídoche que abandones o escenario. Moitísimas gracias. Fortísimo aplauso para ela. Miguel, eu vouche coller isto, si che parece, porque, amigas, amigos, empezamos forte, fortísimo, pero que ven agora é espectacular. Este rapaz ten 16 anos, é o gañador do Xuventude Crea na categoría de danza, é un artista espectacular, o vades ver agora. Pero ademais é moi responsable, porque chamámoslle os compañeros e compañeras da organización, dixeron, oye, Miguel, podes vir pola mañán para ensayar, para que todo este perfecto? El dixo, é que teño instituto. Claro, normal. É importantísimo facer arte, pero importantísimo tamén non despistar esos estudos, así que eu vades a alucinar, vades a flipar con todos vos. Miguel Figueiro Portavales.
Xuventude Crea 2025 na modalidade de danza. Miguel Figueiro Portavales, fortísimo ese aplauso. Miguel, este premio é teu, parabéns, espectacular. Non mentimos, Eu teño un amigo na tele que dice gallina de piel, espectacular, Miguel, parabéns, igual que espectacular todos os galardonados, todas as propostas que temos neste Xuventude Crea 2025, que ao final o Xuventude que pois é creación, é traballo, é esforzo, é mostrar ao mundo o que un pode, sabe e quere facer. E todo eso pois leva un proceso, e no proceso pasa moitas anécdotas, boas, malas, nas que nos lembramos, nas que aprendemos, e deso mesmo queremos falar agora e vos queremos enseñar unhas pequenas píldoras desas anécdotas do Xuventude Crea 2025. Como anécdota principal é que este xurado do que participo acolleu unha fantástica cadela que veu de Portugal que se chama Blue e que ademais nos fixo pasar moi bons ratos. Sí. É unha cadela que acompaña evidentemente a unha persoa que é membro do xurado que veu de Portugal e a verdade é que nos fixo moita compaña tamén nos ratos libres entre función e función. A verdade, bueno, algo que nos resultou un pouco curioso foi ver unha persoa que presentou un traballo copiado, digamos a mesma obra de unha sesión que se estaba subida a outros lados. Chavales, hai que ser ingenioso e non copiar e deixar o ChatGPT aparcado ás veces. Como anécdota, o gañador do Xuventude Crea do ano pasado é agora mesmo un habitual nos nosos eventos e o próximo mes vai ser o encargado de facer o peche do evento despois do artista principal. Pois houve algunha vez que pasei estos arquivos, porque eu teño bastante erros ortográficos ás veces, entón paso yo bastante xente, en algún momento recibín correccións e no momento de pasar yo outra persoa, neste caso a mesma persoa, que quedase no texto, isto non teño nin idea que quería decir tal. Entón, un momento así un pouco, tierra trágame. Pois eu creo que hoxe mesmo me sentei no piano para tocar a segunda canción, estaba a punto de empezar e de repente miro para arriba para o micro e non estaba, non deixara no outro pé que tiña na guitarra, entón tive que levantarme correndo a por él e por sorte cheguei. Ai, que perigo ten o ChatGPT, os correos. Estas son algunhas das anécdotas do Xuventude Crea, en definitiva, a vida, que é crear e facer todo un proceso de creación artística. Se vos parece, continuamos agora co segundo bloque de entrega de premios e para facer precisamente entrega, quero chamar aquí a un home que defende a cultura todos os días, o director xeral de Cultura, Anxo Manuel Lorenzo Suárez. Fortísimo aplauso para él. Benvido, que tal? Pois, Anxo, se che parece, acompáñame por aquí, porque vamos a coñecer agora neste caso, na categoría de fotografía, a exposición na Igrexa da Universidade de Santiago entre 11 de decembro e o 7 de xaneiro. E aquí están os galardonados desta sección de fotografía. Mención de honra para Iago Lourido por Soterrat. Terceiro premio compartido para Sara Gil por Florita. Para Dania Emilia Pol por Penta. Segundo premio compartido para Lara Barreiro por Cartografía do Azul. Para Lidia Amado por Anómalo. Primeiro premio para Jade Rodríguez por Viaxeira 1. Viaxeira, o seu pseudónimo é Ollo que choro, venden de Ourense. Jade Rodríguez, fortísimo ese aplauso. Benvida, Jade. Fai entrega dese galardón o director xeral de Cultura da Xunta de Galicia, Anxo Lorenzo Suárez. Viaxeira, parabéns, moitísimas gracias, Jade, podes abandonar o escenario, parabéns, fortísimo ese aplauso. Imos agora, director xeral, con 3 categorías literarias que tiveron aquí as 3 finais na Cidade da Cultura o 29 de novembro. Comezamos con novela curta. Terceiro premio para Aarón Barreira por
Os mundos pintados de Marta. Segundo premio para Laura Valeria Gutiérrez por Goma de borrar. Primeiro premio para Tania Castelo por Nós, os tolos. Nós, os tolos, pode ser o pobo galego. E hoxe non temos aquí a Tania Castelo, pero temos seguro que a unha nai orgullosísima. Ana, por onde estás? Fortísimo ese aplauso para ela. Que ven fermosísima a recoller ese galardón para a súa filla. Tania Castelo Martínez, gañadora do Xuventude Crea 2025 en novela curta. E que Tania está entre Noia e Madrid, entón hoxe non podía estar, pero estaba aquí Ana. Graciñas, Ana. Imos agora tamén importantísimo con poesía. Recordamos que esa final foi aquí tamén na Cidade da Cultura o 29 de novembro. Aquí están os premiados. Terceiro premio para Xian Lois Alcaide por As familias. Segundo premio para Clara Pérez por Con infusión de llantén. Primeiro premio para Ciro Fernández por Soño con días altos. E todos soñamos con estes días altos. Hoxe non temos aquí a Ciro Briones, pero o aplauso ten que ser doble porque vai recoller o terceiro clasificado de poesía, que é Xian Lois. Por aquí está, fortísimo ese aplauso. Terceiro clasificado que ven a recoller o premio do seu compañeiro do primeiro clasificado, Ciro Briones, da Pobra do Caramiñal. Nesta viaxe que facemos por Galicia a través da creatividade e da cultura. Graciñas, Xian, e parabéns tamén por ese terceiro premio. E imos agora con Banda Deseñada. Mención de honra para Sara Fernández por Patiñas. Terceiro premio para Luciano Ripio por Linguaxe propia. Segundo premio para Pablo Andrés Pereira por Sinais do Comezo. Primeiro premio para Laura González por Os segredos da terra, a nai de Celia. Fortísimo ese aplauso para Laura González, que venden de aquí desde moi pretiño, dende Milladoiro, Ames. Aquí a temos a gañadora do Xuventude Crea 2025 en Banda Deseñada. Fai entrega o director xeral de Cultura, Anxo Manuel Lorenzo Suárez. Graciñas, Laura, graciñas, Sanxo, pode abandonar o escenario, graciñas, de verdad. Bueno, como vades? Espectacular, verdad? É unha maravilla toda a potencia cultural que esta terra, que Galicia. Nós aquí estamos ben, claro, estamos disfrutando. Bueno, temos que dicilo tamén, estamos retransmitindo isto por streaming en YouTube. Habrá xente que está na casa, no sofá, vendo isto con calma, pero porque nós o temos para disfrutar. Pero non sei se disfrutaron tanto os membros, os integrantes do xurado, que seguro que o tiveron ben complicado a hora de avaliar todos os traballos, todas as propostas, estas máis de 500 propostas que se presentaron, así que eles son referentes en cada unha das súas materias e así nos lo contan neste vídeo. Vamos adiante, compañeiros, co vídeo de xurados. Vale, consello, mellor feito que perfecto. Entonces, antes de abandonar ou de deixar algo polo camiño porque non nos vai quedar perfecto, pues mellor intentalo e seguir intentando ata chegar ao que nos gusta. Que teñan empeño en sacar adiante os seus proxectos, as súas ideas. Probar, facer, desfacer. Mucha paciencia, mucho trabajo, mantenerse y ser muy perseverantes. Que nunca
perda a ilusión e que, bueno, pois traballe ata cumplir os seus sonhos. Que crea no que fai. O importante é creer. Se ti crees no que faz, pois aí hai unha carreira. Sobre todo agora neste momento no que hai tantísima competencia, que sexan personais, que intenten diferenciarse, que non sigan as modas, que non intenten imitar a ídolos. Que comece, que non teña medo de contar as súas cousas desde o seu punto de vista, ca súa mirada e ca súa visión do mundo que vive, do mundo que rodea, e que arrisque, e que confíe, e que faga. Que sexan fiéis ao que les pensan, que persigan no que creen e que o disfruten moito. Fortísimo ese aplauso para o xurado. Millor feito que perfecto. Traballo, ser original, arriesgarse e creer nas nosas ideas. Eses son algúns dos exemplos do noso xurado. Graciñas, de verdade, os membros do xurado. E chegamos agora, amigas e amigos, a un dos momentos máis visuais ou elegantes desta gala, porque é a quenda das especialidades de moda e de deseño de xoias, dúas disciplinas nas que a creatividade non solamente se imagina, sino que se leva posta. Proxectos que falan de identidade, de estilo, de investigación artística, tamén de oficio, que é tan importante, porque detrás de cada peza hai moito talento e tamén moito traballo e precisión, porque a moda e a xoiería son e teñen linguaxes propios, linguaxes que falan de tradición, de vanguarda, de innovación e de sustentabilidade e tamén de memoria e de futuro. E iso vese claramente en todas as propostas que chegan ao Xuventude Crea, proxectos persoais, conscientes que reflexionan sobre a nosa contorna e mesmo propoñen novas formas de expresarnos. Nesta gala, nesta parte da gala, aquí ven esta pasarela, pois precisamente esta parte vai vir acompañada dun desfile no que poderemos ver como estas propostas cobran vida sobre o escenario, un desfile que vai ser ao mesmo tempo unha mostra artística e a posta en escena da celebración de todo o talento galego. Un espazo no que cada paso, cada detalle e cada brillo conta algo desa parte do proceso creativo do que falábamos antes. Porque aquí as ideas non se quedan nun papel nin no taller, camiñan, brillan e contan historias mentres avanzan. Así que preparada a mirada, afinade o gusto estético, porque comenzamos este bloque 3 do Xuventude Crea, que é con moda e diseño de xoias. E para facer entrega chamamos a directora xeral de Xuventude da Xunta de Galicia, Lara Meneses. Fortísimo ese aplauso para ela. Lara, que tal? Benvida. Graciñas por acompañarnos. Pois ven por aquí, Lara, porque vamos a coñecer, se vos parece, os galardonados, os premiados nesta categoría de moda. Terceiro premio para Sara Rodríguez, por Ruliña. Segundo premio para Lucía Beltrán, por Liturxias, superficial e ficticia. Primeiro premio para Nair Álvarez, por La forma del miedo. La forma del miedo, fortísimo ese aplauso. Lara, poñémonos por aquí e nos imos agora ata o sur de Galicia, ao lugar onde non teñen medo, a ese lugar tan cinematográfico últimamente, verdad, conselleiro? Ata Guarda, recibimos a Nair Álvarez. Aquí a temos, fortísimo ese aplauso para ela. Parabéns, Nair, fai entrega a directora xeral de Xuventude, Lara Meneses. Parabéns, Nair, moitísimas grazas, a seguir crecendo. Lara, pois, se te parece, vamos a seguir coñecendo nestas dúas categorías. A exposición na Igrexa da Universidade de Santiago de Compostela estuvo entre o 18 de novembro e o 5 de decembro. Así que, se vos parece agora, vamos co que levamos posto tamén, con categoría de deseño de xoias. Terceiro premio para Rebeca García, por Tradición e Vanguarda. Segundo premio para Sandra Marcuño, por Isomorfías. Primeiro premio para Carlota Cao, por Parque de Bolas. Como cambiaron os parques de bolas, Lara, por aquí.
Maravilloso, imos agora cara ao interior, cara ao Ourense. Carlota Cao Boluda, fortísimo ese aplauso. Gañadora do Xuventude Crea na categoría de deseño de xoias. ¡Qué maravilla! Poríamos todas esas pezas. Carlota, parabéns, parabéns, de verdad. Elara, agora vouche pedir que volvas ao teu asento, porque se che parece que o teu permiso vamos a convertir esta cidade da cultura pois na Fashion Week, na Fashion Day, con este desfile que chega xa momento, porque agora xa non falamos de ideas, agora vamos a velas camiñar, así que luces accesas, ollos moi atentos e moito estilo no escenario. Con vos, o desfile de moda e deseño de xoias do Xuventude Crea 2025.
Do you wanna dance? Fortísimo ese aplauso para o desfile do Xuventude Crea 2025. No, claro, ahora, despois desto, calquera sale aquí o escenario, é que maravilla, veríase de todo, había encaixe, había algunha enagua do estilo traxe tradicional galego, non? A verdad que, se meto a pata, perdonádeme, por favor, pero é espectacular, absolutamente maravilloso. Fortísimo ese aplauso para nosas modelos e para estas creacións maravillosas, de verdad. Eu pídolle de novo á directora xeral de Xuventude que me acompañe aquí neste escenario, porque vamos a seguir con esta entrega, Lara, si che parece, e imos agora a darlle tamén máis ritmo todavía, neste caso coa categoría de DJs. A final foi nunha sala mítica de Galicia, na Coruña, na Sala Pelícano, o pasado 7 de novembro desta categoría, pois que iniciouse na edición do ano pasado 2024, e neste ano 2025 aquí temos os premiados. Terceiro premio para Guillermo González por Global Bass. Segundo premio para Inmaculada Veiga por Éter. Primeiro premio para Lucas Valoria por El Viña Rhythm. Lucas Valoira con el Viña River gañou unha casa, gañou unha Coruña, así que fortísimo ese aplauso para él, para DJ Lucasito. Fai entrega a directora xeral de Xuventude da Xunta de Galicia, Lara Meneses. Graciñas, Lucas, e por si vos quedades con ganas de escoitar unha sesión de Lucas, despois nos pinchos, verdad, Lucas? Lucasito vai estar pinchando, así que fortísimo ese aplauso para él. Dende a Sala Pelícano aquí, ao Gallás. E continuamos con ritmo de DJ, vamos agora á categoría de música. A final foi aquí na Cidade da Cultura o pasado 28 de novembro. Vamos a miralo. Terceiro premio para Alba Raña polas obras Fantasía sobre Lela e Sonata número 48 en Mi mayor, Hop 1631, Moderato. Segundo premio para Abraham Santiago, Celia González, Gabriel Macías e Sara Balboa polas obras Empatía, un idioma para entendelo todo e Son de Ourense. Primeiro premio para Martín Rodríguez polas obras Obsesión e Lembrar. Martín Rodríguez, esas obras Obsesión e Lembrar ven dende a cidade olívica, a miña cidade de nacemento, dende Vigo, Martín Rodríguez Díaz.
Parabéns, fai entrega a directora xeral de Xuventude da Xunta de Galicia, Lara Meneses. Moitísimas grazas, Martín. Graciñas, Lara. Podes tomar asento. Martín, eu si queres colloche este premio porque, home, xa que estás, escoitamos, de verdad. Unha cousa importante, pon o micro onde tes que polo, non o perdas porque nesas anécdotas mirábamos que Martín cando iba a actuar un día, non tiñas o micro no outro lado. Pasoulle a un dos máis grandes tamén, o sea que non te preocupes. E se pasa hoxe, mira, estás na casa, porque estás coa creación galega, é unha maravilla recibirte, e sobre todo atentos e atentas, non solamente os gañadores de todas e cada unha das categorías, porque son o futuro da cultura galega, sino a todos os representantes. E despois vamos a seguir falando, porque vai haber unha oportunidade de seguir votando, unha vez que acabe esta gala, de seguir votando a estes premios, pero eso virá máis tarde. Agora vamos a disfrutar da música e da voz e da arte de Martín Rodríguez Díaz. Vamos a ir vendo que se vayan colocando porque ten a súa complexidade, evidentemente, prepararse para unha actuación así en directo. Isto, evidentemente, riguroso directo, tanto para os que estades aquí como para os que nos están a seguir dende a casa, os compañeiros de CEGA que están facendo tamén. Aproveito tamén para darlles un fortísimo aplauso aos compañeiros de CEGA, audiovisuais espectaculares, super profesionais sempre. Martín Rodríguez, que como decíamos, ven dende a cidade de Vigo, e o gañador desta categoría de danza, e coa súa guitarra e co seu compañeiro a eses teclados e a eses sintetizadores, pois vai facer unha auténtica maravilla. Aproveitando, non solamente para Martín, sino para todos e cada un dos galardonados, pois moi atentos ás redes sociais. Seguilos en todas as redes, en Instagram, en TikTok, en Facebook, en Spotify, que tamén están moitos deles, así que todo a nosa capacidade de apoio e de difusión para a creación galega é importantísima. Así que estades, chicos. Todo listo, todo preparado, compañeiros. Agora sí, Martín Rodríguez Díaz, gañador de música. Hola, micro localizado. Mira que non sei se temos todo aberto aí. Sí. Sabedes que pasa? Que se isto fora na tele cortábamos e xa estaba. Pero en directo, os que estades na casa tranquilos que podedes seguir tamén disfrutando, pero en directo pasan estas cousas. E aparte, ven Martín co seu equipo técnico. Fixemos os ensaios, saliu espectacular, porque a voz que ten, xa non a voz, sino en toda a capacidade de creación que ten nesa obra que ahora vai interpretar. Diríamos que nos fixeron concerto enteiro, pero sobre todo por aquilo de que temos que chegar aos pinchos, verdad? Porque en Galicia, se non se fai un acto con pinchos, non sería Galicia, non? Entón, como temos que chegar a eses pinchos despois e disfrutar tamén do DJ e das obras de arte urbana, pois precisamente non podemos escoitar o concerto enteiro, pero nesa obra é espectacular. E antes estaban facendo precisamente todas esas comprobacións para que todo sonara ben. Nos decían antes tamén que no momento das finais, pois se viu esa tensión. Nas exposicións non tanto, porque vamos ali e miramos, disfrutamos, a tensión está no momento da creación, verdad? Pero nas finais que se foron vivindo aquí, en os diferentes auditorios, pois se iban mirando esa tensión de cada un deles, e antes nos iban contando pois todo o que foron vivindo en cada unha das finais das operacións que foron facendo precisamente pois de preparación, de capacidade de poder preparar todos os seus concertos. E agora, pois estas son as cousas tamén que pasan no momento dos directos. Non nos pasa, como decíamos, na tele cortamos e seguimos pa diante ou vamos a publicidade,
salvo que queramos dar algún anuncio de publicidade, non? Eu, como decíamos antes, agora xa o temos preparado. Aproveitade porque, como decíamos, esta Xuventude Crea non solamente é unha plataforma, pois para gañar uns cartos, evidentemente, que os premios están moi ben, sino que é un trampolín, e hai que facer publicidade, porque non solamente hai que facer cousas boas, hai que contarllas ao mundo. Todo o que facedes vos, que é grandísimo, pois aproveitar, para contarllos o mundo inteiro a través das redes sociais, a través destes streamings que estamos facendo, ou a través de todo as plataformas que nos teñen a día de hoxe, porque ademais, o veíamos e vamos a ver despois, os artistas que forman parte do Xuventude Crea, pois despois a propia Xunta de Galicia, a propia Consellería, lles dá espacios. Lles dá espacios nos diferentes eventos que se van facendo ao longo do ano. O veíamos tamén nun vídeo que os galardonados de outros anos, pois precisamente formaban parte dos eventos importantes da Xunta de Galicia, e o que fai é que collan contactos, que collan horas de escenario, porque estar nun escenario tampouco é doado, e que precisamente collan esas tablas para poder ir facendo máis bolos, e precisamente poder chegar a un escenario, facer o mellor que saben facer, que é deleitarnos con toda a súa cultura. Non sei, compañeiros, digo, se estamos, se non aplazamos, perfecto, pois agora sí. Isto non é para poñer, estaba todo para poñelo nervioso, pero eu creo que merece un fortísimo aplauso. Martín Rodríguez Díaz. Escoito a chuvia no cristal e o aire sabe a erva mollada. Dentro cheira como humidade, mas a min cantame a alma. Estar na casa, nun intre non existe máis que eu cantando entre as sombras, como un conto que non ten final e non pretendo atopalo. Non me importa. Valor que o tempo
Fortísimo ese aplauso para Martín Rodríguez Díaz. Moitas gracias. Dende Vigo. Planeta Marte aí nas Exacto, plataformas. seu pseudónimo Planeta Marte, a seguir aí nas redes sociais. Parabéns, Martín, lévate este galardón que é o teu. Absolutamente maravilloso. Fortísimo ese aplauso, gañador do Xuventude Crea na modalidade de música. Que importante eso do tempo, de non perder o tempo. Eso é o que non facedes vos. Por moito que nos digan a veces, non é que a xuventude... Non, a xuventude galega, aquí está a mostra, verdad? Que non perde o tempo, que non é inconformista, sino que fai creatividade, que fai propostas precisamente para facer mover o mundo e para seguir movendo esta gran terra que é Galicia. E precisamente os homes e mulleres que están subindo aquí son eles os que gañaron o Xuventude Crea. E vimos a ver, pois precisamente, que significa para eles este recoñecemento, ademais da parte económica, que é importante, pero seguro que non é para nada a máis importante, porque gañar o Xuventude Crea para eles é moito. Vamos a miralo. Gañar o Xuventude Crea para min é unha oportunidade moi grande porque me poidan ver a obra moitas persoas, non sei, é un sueño. Para min, gañar o Xuventude implica proyección, unha inyección económica tamén, repercusión, motivación para seguir explorando. Para min gañar este premio considero que podría ser nun futuro esa ventá a estar nun mundo profesional da literatura. É unha gran oportunidade tanto para vivir a experiencia como para darte un poquinho a conocer e sair un pouco da tua zona de confort, porque non todos os días te presentas a un concurso. Para min significa unha honra e un ánimo, unha palmadita na espalda para seguir creando e non deixar que estes pequenos baches que a veces no campo creativo parece que te queren hundir, te freen e sigas producindo e sigas progresando. Gañar o Xuventude Crea para nós significa moitísima visibilidade, obviamente é un incentivo para seguir traballando. Gañar o Xuventude Crea é moi importante porque creo que vai impulsar moito a miña carreira e tamén vai dar moita visibilidade que neste tipo de ámbitos é moi importante ter. Gañar o Xuventude Crea para mí é super especial, é super importante que se me recoñeza todo o traballo de todos estes anos en unha maneira tan guai como aquí. Unha gran oportunidade porque levamos tendo esta idea de formar unha compañía dende que comezamos na Escola de Arte Dramática de Galicia e isto é a oportunidade para por fin poder profesionalizar este soño, ¿no? Es una motivación para seguir creando y una oportunidad para mostrar nuestras obras al público y generar nuevas oportunidades. Estou super contento e increíble, básicamente increíble. Realmente para mí ganar esto significa una autoaceptación brutal, una autoaceptación brutal, porque siento que todo lo que he hecho ha merecido la pena y estoy muy, muy orgulloso de haber conseguido esto. Sinto que todo o que fixen merece a pena. Un escaparate, isto. Non hai mellor forma de explicalo. Isto é precisamente Xuventude Crea, así que parabéns e graciñas, de verdad. E agora imos co cuarto bloque de entrega de premios e para iso queremos chamar agora un home que despois do presidente galego é o encargado de preservar a cultura, de facer dese tesouro que temos que a nosa lingua tamén ese gran garante da unión dun pobo, pero que sabe que todo eso sin a xuventude nada ten que ver. É o conselleiro de Cultura, Lingua e Xuventude, José López Campos. Graciñas, conselleiro. Graciñas de verdad por estar aquí. Si che parece, conselleiro, vamos agora con unha das categorías que tamén todos coñecemos. Algúns do xurao que eu son moito de andar polos podcasts, por Instagram, decía que fixeche onte? Bueno, fixen isto, fixen tal, vi un familiar a xogar os videoxogos, o FIFA e tal. Pois vamos precisamente cos videoxogos, con algo tan maravilloso e vamos a seguir con ese viaxe por Galicia. Vamos a coñecer os galardonados da creación de videoxogos galegos. Terceiro premio para Marcos Parada, Danae Romero, Sofía González, Alejandro Carpente, Adrián Iglesias, Ramón Torres e Francisco Javier Pascual por After Use, Animal Disco Mafia. Segundo premio para Antonio Ordóñez, Iria López, Anira Leiras, Meilei Naranjo, Carolina Lago, Adrián Antonio, David Novas e Ainhoa Bamio por Alta Costura.
Primeiro premio para Javier Mayor, María Lebón, Beatriz Turiel, Sofía Marbizón e Iria Febrero por Kitty Wichi. Kitty Wichi é o primeiro premio da creación de videoxogos. Sube a recoller Iria Febrero, que por aquí está, pero vamos a nombrarlos a todos. Javier Mayor, María Lebón, Sofía Marbizón, Iria Febrero, que aquí a temos, e Beatriz Turiel. Fortísimo ese aplauso. Catea Party dende a Coruña. E xa sabedes, hai máis que o FIFA, máis que os xogos de sempre, pois por suposto, aquí está os videoxogos dende a Coruña, Catea Party. Moitísimas gracias. Conselleiro, e ademais da creación de videoxogos, temos a videocreación que tiveron a súa final no Auditorio Neira Vilas o pasado 19 de novembro e foron estes galardonados. Terceiro premio para Blanca Navarrete e Antía Rodeiro por Maronda. Segundo premio para Luján Monteiro por Dúas Señoras Videoclip. Primeiro premio para Fabiola Quintela por Retratos do Escuro. E da Coruña nos vamos a Vigo e recibimos a Fabiola Quintela Barba con ese pseudónimo maravilloso Xanela. Abrimos a Xanela da videocreación. Fai entrega ao conselleiro de Cultura, Lingua e Xuventude da Xunta de Galicia, José López Campos. Parabéns, Fabiola. E a seguir con eses éxitos. Conselleiro, vamos agora coas categorías de teatro que no ano pasado tamén tiveron unha gran importancia e precisamente nesta doble modalidade, como sabes, de teatro amador e teatro profesional, pois precisamente coa intención de dar cabida tanto ás compañías profesionais emerxentes como a grupos afeccionados. Así que vamos agora a coñecer os galardonados de teatro amador. Terceiro premio para Vaino Dentista por A Batalla da Fin do Mundo. Segundo premio para La Barata Producións por Abandonar toda esperanza. Primeiro premio para Os Palimoquiños por Zulo. Os palimoquiños, por favor, conselleiro, ponte por aquí, porque ahora imos encher o escenario, porque son un montón deles. Vamos a chamar a todos: Noa Álvarez, Maruxa Bruño, Ramón Fernández, María Díaz, Cecilia Álvarez, Sara López, Area López, Yaiza Castro, Xande Mauricio, Aila Álvarez, Sabela Pardo, e recolle a súa directora Paloma Lujilde. Veñen dende Lugo, e agora, compañeiros, vadesme ter que botar unha man. Déixame outro por aquí, porque tiñan que estar todos e así viñeron, por suposto. Así que, conselleiro, vamos ir dando por aí para que vayas facendo entrega destes en galardóns do Xuventude Crea 2025. Vamos por aí. Pero todos tiñan que levar, non podía quedar ninguén sin ese galardón. Fortísimo ese aplauso. Dende Lugo, os Palimoquiños. O teatro galego ten garra, ten forza, nos queda un, e ten moito, moito futuro. En a provincia lucense, esta é unha gran representación do teatro amador. Parabéns, Palimoquiños, de verdad. Podedes envolver os vosos sitios. Parabéns e a seguir facendo tanto teatro e tan bo, ademais. Imos agora, conselleiro, co teatro profesional e, ademais, hai que salientar unha cuestión importante que é a colaboración do Centro Dramático Galego, porque vai a colaborar coas compañías que ganen nesta modalidade pro no lanzamento dos seus proxectos artísticos. Así que para unha compañía de teatro profesional que o culmen ese Centro Dramático Galego pois lle apoie é absolutamente maravilloso. Así que, conselleiro, se che parece, vamos a ver ese teatro profesional, os galardonados. Terceiro premio para As Extraordinarias por Apagón. Segundo premio para
Bengala Teatro Físico, por En Carne Viva. Primeiro premio para Desatadas, por Dolce Far Niente. Hai ese Dolce Far Niente dende Vigo con Desatadas. Suben Lucía Sata Freijedo e Jorge de Star Vázquez. Saudamos tamén a Ana Oca Vázquez e Sofía Fernández Rodal, que forman parte deste proxecto. Son eses dous galardóns a Lucía Sata Freijedo e Jorge de Star. Eses gañadores do teatro profesional. Dende Vigo, fortísimo ese aplauso. Esa obra, Desatadas. Conselleiro, que che parece? Espectacular. A creación galega, todo o que ten importante esa final. Foi no Salón Teatro de Santiago entre o 28 de outubro e 1 de novembro. Conselleiro, eu creo que é o momento de dirixirte pois a toda a creación moza galega que é absolutamente abraiante. Con todos vostedes, o conselleiro de Cultura, Lingua e Xuventude da Xunta de Galicia, José López Campos. Bueno, moi boa tarde. Certo é que é a primeira vez que teño que baixar o micrófono para poder falar. Sempre teñen certas expectativas na altura. Agradecer a todo o equipo técnico, agradecervos a todos os que estáis hoxe aquí. Fai uns días, eu recordaba, poucos días, a semana pasada, un acto que tivemos co presidente tamén aquí na Cidade da Cultura, neste gran espazo que foi concebido, foi soñado para convertirse no gran espacio de creación cultural de Galicia. E facíamos a presentación dun bello lema, dun antigo lema que algún de vós, dos que estades hoxe aquí mostrando o gran talento e a gran creatividade que temos en Galicia, posiblemente ainda non nacerades, cando se creou ese lema que nos defineu e nos define por todo o mundo, que é o lema de Galicia Calidade, que é a forma na que temos para representar o mellor que temos en Galicia. E cando pensamos en Galicia Calidade, moitas veces, ou moita xente, a xente que nos ve desde fora, pode pensar nunha Galicia gastronómica, por suposto, creo que a gastronomía é unha parte fundamental do que transmitimos, do mellor que sabemos facer cara ao mundo. Outros pensarán na Galicia da paisaxe, esa paisaxe tan maravillosa que temos, contrastando o que é a Galicia da costa coa Galicia do interior. Outros poderán pensar na Galicia do patrimonio cultural, que tamén é algo que nos define, e que nos sitúa no mundo, esa Galicia que ten os maiores elementos, a maior riqueza arquitectónica, seguramente, ou das mellores que pode haber en Europa. E outros nos definen, nos identifican en esa Galicia calidade por a nosa cultura. Eu creo, sinceramente, que ese é o maior valor diferencial que temos como galegos. Galicia ten a gran fortuna de ter unha cultura de seu, de ternos unha cultura propia, pero ademais temos a gran fortuna, a inmensa fortuna de ter unha lingua propia. E iso nos posiciona no mundo de unha forma, temos unha forma de ver o mundo distinta aos demais, compatible, evidentemente, co resto, pero unha forma moi singular que nos posiciona en todo a nivel internacional. E esa cultura, esa lingua se construe con pequenas pezas que van permitindo que Galicia se vaya rediseñando, que Galicia vaya evolucionando, que Galicia vaya innovando sen perder, por suposto, a súa esencia. Esas pequeniñas pezas que se van colocando para construir a Galicia que hoxe somos están aquí. Estas son as pezas do futuro as que van a ter que ir construindo esa Galicia da que todos nos sentimos tan orgullosos. Por iso eu simplemente veño aquí a dar as gracias, non me queda outra máis que agradecer o traballo de todas as persoas que fan posible este maravilloso e fermoso evento. A medida que vai transcorrendo o ano, todos os anos, se van pasando os meses, ao achegarnos ao final, claro, ao final, pois sempre empezan as galas, os recoñecementos, pero se hai, para min, especialmente un broche de ouro, é o de hoxe, é o de Xuventude Crea. E vos digo por qué. Porque hai proxectos culturais moi consolidados en Galicia, que están construindo a Galicia de hoxe, pero hai enormes proxectos que están por vir e que hoxe están representados nas persoas que formaron parte nestos máis de 400 proxectos que se presentaron hoxe aquí, sobre todo por esas 400 persoas que hai detrás
que soñaron algún día con ter unha oportunidade. Aquí se falaba tamén neste vídeo e se repetía moitas veces esa palabra tan fermosa, tan bonita, tan necesaria como é ter unha primeira oportunidade. Iso é o Xuventude Crea e iso é factible e é posible gracias a quen soña este tipo de iniciativas, gracias á Dirección Xeral de Xuventude que aposta directamente por este proxecto, pero gracias aos membros, ás persoas que forman parte dos xurados que hoxe están aquí, persoas que están moi consolidadas no mapa das distintas disciplinas artísticas de Galicia, os máis de 50 membros, persoas que forman parte dese xurado, eu humildemente vos pediría un fortísimo aplauso porque fan un traballo maravilloso. Hoxe están todos aquí, todos eles son persoas moi ocupadas, son persoas con moitísimo traballo, pero son persoas realmente comprometidas ca cultura en Galicia e creo que, ademais de ser unha responsabilidade, creo que tamén podo falar por eles, que hoxe non teñen voz, pero é unha satisfacción, un poder ver e poder disfrutar dese gran talento que agroma en todos os recunchos de Galicia. Agradecer tamén ás persoas que están por aquí por detrás, permitindo que este evento sexa un éxito na súa organización, porque tamén a veces son os invisibles, sempre nos esquecemos deles, pero eles tamén son grandes profesionais que están e que permiten que todos os actos, todas as actividades culturais que se fan se desarrollen con certo éxito. E agradecer tamén ás familias, as familias que acompañan, que son moitas veces as sufridoras. Eu sei, estou convencido que moitos dos que estades aquí non tuvestes un camiño sencillo, non tuvestes un camiño fácil. A veces, intentar explicar na casa que te queres dedicar a pintar ou a escribir ou a diseñar xollas ou a diseñar roupa ou facer diseño de videoxogos non é fácil nin sencillo, non só decilo, sino tamén que te entendan, que te comprendan e te apoyen. Pero sei que cada vez hai moita máis sensibilidade social, cada vez estamos promovendo que a cultura tamén sexa unha industria e que, polo tanto, moitas das persoas que teñen ese soño, esa ilusión, poidan velo realizado a través de un traballo digno e de unha retribución, unha situación económica que lle permita seguir creando e seguir construindo esa Galicia que todos queremos e da que todos nos sentimos orgullosos. Por eso, o único que me queda por decir é darvos as grazas a todos, por suposto, a todos os máis de 400 persoas que participastes en esta edición do Xuventude Crea, decirvos que Galicia estamos realmente orgullosos de verdade do traballo que facedes. Sabemos que a veces é un traballo silencioso, un traballo difícil, é un traballo complexo, é un traballo invisible, pero un traballo necesario, fundamental, para construir ese proxecto común. Darvos as gracias a todos e decirvos que solo desexarvos que espero que teñades unhas maravillosas festas estes días, un extraordinario Nadal e que, na medida do posible, aparquedes un pouquiño os vosos traballos e os dediquedes tamén a disfrutar un pouco da familia, que tamén é moi importante. Moitísimas gracias. José López Campos, conselleiro de Cultura, Lingua e Xuventude da Xunta de Galicia. Graciñas, de verdad. Pois, amigas, amigos, vai tocando o fin desta gala e decirvos, xa vos dixo todo o conselleiro, é moi importante, non perdades, a xuventude non se perde. A xuventude se acumula se seguides facendo esa parte de creación, todo ese traballo que facedes por vos e por esta terra, e cando teñades moitos anos máis seguides sendo xóvenes e seguides facendo tan ben con esa gran capacidade que tendes. Pero antes de marchar, si queremos dar tamén un mensaxe, compañeros, e podemos poñer ese código QR na pantalla importantísimo, porque antes de marchar lembramos que o Xuventude Crea continúa moito máis alá desta gala. Son as 6:25, fai 25 minutos se abriu a votación. Neste caso, nas persoas premiadas poden seguir competindo, esta vez coa participación do público, de todo o mundo, así que a sacar os dispositivos móviles salgo eu daqui, porque é importante, a través dunha votación popular en liña, poderedes escoller o voso proxecto favorito entre todos os presentados, e atención á data, porque o próximo luns 22 coñeceremos a persoa gañadora. Sí, é o mismo día da lotería. Así que vai haber xente mirando o móvil e xente mirando o décimo, pero sorte vai haber seguro. E o premio, cal é? Pois un bono de 250 euros para gastar en establecimientos adheridos e despois dunhas semanas de votar contas, de facer plans e de ver para decidir en que investir esta recompensa tan creativa. Toda a información e votación están disponibles nas canles oficiais de Carné Xove e da Consellería, así que vos animamos a participar, a votar e a compartir, porque
o apoiar o talento novo tamén é unha forma importantísima de crear cultura. E queremos facer, como decíamos, mención ao xurado porque detrás de cada premio é unha tarefa complexa, nada sinxela. Gracias polo voso rigor e sensibilidade. E antes de despedir e dar paso a ese cóctel no que vades ter a actuación de Lucasito, vades poder ver esas obras de arte urbana, quero unha vez que rematemos, por favor, chamar as autoridades e a todos os galardonados para facer esa foto de familia. E agora, como dicía, a celebración continúa. Convidábamos a que vos dedes a volta unha vez rematado e continuemos nese catering para poder disfrutar en Galicia. Acto con pincho ten que haber seguro, pero sobre todo están expostas as exposicións de arte urbana e a actuación de DJ. Grazas por acompañarnos, por crear, por crer e por facer da cultura o lugar onde o futuro xa está pasando a día de hoxe. E lembrade que cando a mocidade galega crea, este país, Galicia, avanza. Nada máis e moitas gracias. Nos vemos no Xuventude Crea 2026. Vinde, por favor, para esta foto de familia, autoridades e premiados e poden ir pasando a ese catering. Parabéns.